respecto a bueno, en realidad es que el dualismo existente entre el deporte amateur y el deporte profesional, el deporte que podemos contemplar en la mayor parte de los casos en los espectáculos deportivos de masas, ese dualismo reflicte claramente las contradicciones del sistema capitalista insultantemente injusto, ¿no? Hoxe quisiera poñer nome e faciana algúns nomes de persoas que entregan moito tempo, moita enerxía no deporte amateur e que reflexan claramente do que estamos a falar cando estamos a falar de deporte de base. Un exemplo é Xaime Xuncal, é un dos mellores ciclistas de Galicia, sen dúbida. O seu horario habitual é erguerse ás 6:30 da mañá, traballa nunha empresa de mantemento, despois de comer axuda nunha empresa familiar e, de entrada noitiña, vai entrenar ciclismo, recordemos, polas estradas perigosas de Galicia. El mesmo confesa que hai moitos días que durme 5 horas e media, eso cando hai sorte. O premio que lle deu a Federación Galega de Ciclismo por ser campeón galego, un dos mellores ciclistas de Galicia, foi 90 euros. 90 euros de premio. Outras historias. Andrea Ferreiro, campeona do mundo de hockey en línea, xoga nun club, o Meigas de Lugo, teñen de gastos fixos de tempada 10.000 euros. As súas familias asumen o 70% destos gastos e elas mesmas compran cascos, luvas, sticks, todo o demais. Carlos Villamor, un atleta lucense, a quen coñezo personalmente, campeón galego de 10.000 metros en pista, campeón galego de media maratón, pode ser topar a casi calquera hora do día entrenando na ribeira do Miño, neve, choa, faga xeada, queime o sol e vive prácticamente dos premios das carreiras populares. As máis sustanciosas, os premios máis sustanciosos sobre 400 euros e ten que pagar a facenda por esos premios. É obrigado a pagar a facenda por esos premios. Esa é a realidade cando falamos de deporte amateur, de deporte de base. Son deportes que sobreviven gracias á entrega, ao sacrificio e ao amor polo deporte con maiúsculas destas persoas. Se esta é a situación destes deportistas, imaginémonos dos seus adestradores. En moitos casos, familiares, amigos, persoas que teñen un amor increíble por este deporte e que entregan moitísimas horas do día. Nun mundo, nunha sociedade en que todo se rexe polo diñeiro, todo se rexe pola competitividade, eu creo que estes son exemplos claros de cara onde deberíamos de camiñar, non? Exemplos de cooperación, de justicia, de entrega. Pero non son precisamente estes os exemplos sociais. Frente a estas persoas, os grandes exemplos das sociedades son xente como Cristiano Ronaldo, que ingresa 63,8 millóns de euros ao ano, Messi, 41,3 millóns de euros ao ano, pero non lle chegaban, por eso defraudou a facenda, según a Axencia Tributaria. Rafa Nadal, 33,5 millóns de euros ao ano, unha fortuna familiar cercana aos 200 millóns de euros, Fernando Alonso, Pau Gasol, eses son os seus modelos, eses son os modelos que lle damos aos nosos fillos e aos nosos fillos. Aos nosos mozos queren ser de maior como Messi, non sei se para defraudar a facenda. Pero o certo é que estamos instalados nunha visión do deporte puramente competitiva, un enfoque do deporte como espectáculo de masas. O que importa é gañar, gañar a cartel precio, e o deporte é xa un puro negocio, un negocio máis, onde o único que importa é o beneficio. O fútbol acapara o 99% da información deportiva nos xornais, nos telexornais. Ten 60.200 licencias federativas en Galicia, triplica a seguinte que é a caza e cuatriplica a que vai en número en cuarto lugar. Galicia ten tan só 133 licencias federativas de persoas con diversidade funcional física e intelectual. En definitiva, a situación é de absoluta precariedade do deporte de base. Por lo que se refire ás persoas, aos deportistas, por suposto tamén adestradores, técnicos, monitores, etc. Nos, en principio, valoramos positivamente esta iniciativa. Nos parece que bon que se inste, neste caso, a Seguridade Social, ao Ministerio correspondente, a elaborar un estudio de cara a establecer categorías profesionais que permitan dignificar a función destas persoas. Pero para nós, dentro do noso punto de vista, o que non pode ser é que este novo gasto que vai a ser para as entidades deportivas
administrativas recaiga sobre súas cargas, sobre súas costas, perdón. Por eso a nosa proposta, a enmenda que presentamos, é que se abra unha línea de axudas, que se amplíe a línea de axudas existentes, e se abra un apartado específico para que os clubes deportivos que desesen regularizar a situación dos seus voluntarios, dos voluntarios que colaboran con eles, podan ter máis diñeiro para ampliar estes recursos e desa maneira profesionalizar e identificar a labor que realizan adestradores, técnicos e outras persoas. Solamente así será posible mellorar a súa situación e non cargándoos con máis gastos e máis dificultades. Máis nada, moitas gracias.